Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. 10 días después de las elecciones, Guillerme Vázquez, el portavoz de la formación nacionalista, el Bloque Nacionalista Galego, anuncia que asume la responsabilidad de la derrota electoral y que dejará de ser portavoz a partir de la próxima Asamblea Nacional Extraordinaria. Es la primera dimisión después de las elecciones y con ella el Bloque Nacionalista Galego inicia una catarsis que debería llevarle a un nuevo proyecto nacionalista. Está con nosotros para comentar la situación por la que atraviesa el Bloque Nacionalista Galego su secretaria de organización, Montse Prado. Muy buenas noches, bienvenida. Muy bonito. Y como siempre me acompañan en esta mesa 4 profesionales del mundo del periodismo y de la comunicación. Está con nosotros el director del periódico de lunes a viernes, Alfonso Ribeiro. ¿Qué tal? Buenas noches, bienvenido. Hola, buenas noches. En el otro extremo de la mesa nos acompaña una colaboradora ya habitual de este programa, Ana Martínez, delegada de la agencia EFE en Galicia. Buenas noches, Ana. Hola, buenas noches. A su lado el comentarista político, periodista Luis Villamor. ¿Qué tal, Luis? Hola, buenas noches. Y finalmente, colaboradora también ya habitual de este programa, María Méndez, periodista y analista política. Buenas noches, María. ¿Qué tal? Muy bien, gracias, Carlos. Como decía al principio, Guillerme Vázquez asume la responsabilidad de esos 120.000 votos perdidos el pasado 21 de octubre y anuncia que no renovará su cargo como portavoz nacional. Marcos González nos completa esta información. En el Bloque Nacionalista son conscientes de la necesidad de cambiar, de abrir un proceso de reflexión que les permita conectar de nuevo con la sociedad. Pero antes toca asumir responsabilidades, por eso Guillerme Vázquez ha decidido dar un paso atrás, renunciando como portavoz nacional del partido. Renueva su confianza en el proyecto nacionalista, pero reconoce cierta falta de habilidad personal, que no de trabajo, para hacer llegar su mensaje a la sociedad. Só lamento non poder ter contribuído máis a que un maior número de galegos e galegas visen no Bloque Nacionalista Galego a ferramenta política útil para a defensa dos seus propios intereses. Eso sí, esta renuncia no implica una pérdida de confianza en el Bloque Nacionalista, más bien todo lo contrario. Que o Bloque Nacionalista Galego é un barco que necesita reparación, pero é o mellor barco para navegar hacia un obxectivo irrenunciável, unha Galiza na que vivir e traballar con dignidade. Para comenzar con este proceso de reparación, el bloque celebrará una asamblea extraordinaria a principios de 2013, en la que también se hará oficial la dimisión de Guillerme Vázquez. Señora Prado, Guillerme Vázquez ha asumido, a mí me da la impresión de que es una responsabilidad exclusivamente personal la que se deriva de esas palabras, ¿no? No, o portavoz nacional do BNG non o que se acaba de decir, non renuncia, simplemente empezando a analizar os resultados electorais do pasado 21 de outubro. No BNG tomamos a decisión de iniciar un proceso de debate, de análise, de reflexión para chegar a ver que mudanzas hai que facer no BNG para conectar mellor coa sociedade e, sobre todo, no obxectivo final de afortalar o BNG, un proxecto nacionalista que consideramos imprescindible en Galiza, non? E en ese proceso, o que anuncia é que, ao remate dese proceso, el non vai a volver a presentarse como portavoz nacional, non dá ningún paso atrás, senón que el vai liderar e pilotar este proceso de análise e o que comunica é que, realizado eso, establecido que temos que facer no BNG, que pasos temos que dar, logo el seguirá no BNG no posto que colectivamente decidamos, pero non de responsable de portavoz nacional, non? E, bueno, algo que no BNG valoramos como de valentía, non por asumir en exclusiva a responsabilidade, sino por decidir que hai que analizar e que logo el non quere que se vaya a un debate da persoa, nin a un debate de quen debe ser o portavoz nacional, senón fundamentalmente ir ao fondo da cuestión, a un debate das causas e sobre todo do que facer. En ese resultado electoral, en su opinión, ¿cuánto ha pesado el abandono de Beiras del Bloque Nacionalista Galego? Bueno, os resultados electorais influyen elementos moi diversos, non sei se logo vamos ter tempo a analizalos. Evidentemente, influen acertos e erros propios, que os hai,
e influyen elementos externos tamén con acertos e con erros moi variados, non? É dicir, non se trata agora nos no proceso que estamos iniciando nin de botarlle a culpa ao empedrado, nin de, dende logo, non imos a cair no tema de que son exclusivamente erros propios os cometidos. Entonces, bueno, pois hai, nós temos que analizar no BNG cales foron os nosos erros e os nosos acertos, e outros terán que analizar os propios, ¿no? Con respecto a esos errores de los que usted habla, le he escuchado decir que uno de los fallos es que el Bloque Nacionalista Galego no ha sabido transmitir a los ciudadanos su propuesta. ¿Usted cree que realmente es un problema de comunicación y no del discurso político que han querido hacer llegar? A ver, nos presentámonos a esta campaña electoral, e xa antes, porque nos dixemos en moitas ocasións que a campaña electoral no BNG non entendíamos como un paréntese, non? Donde agora isto é de campaña e o que facíamos antes ou o que tiñamos pensado facer despois non tiña nada que ver, con dous obxectivos moi claros, non? Un, cambiar de rumbo, trasladándolle á cidadanía que había que facer un cambio radical de rumbo nas políticas que estaban poñendo en marcha, que non consideramos que non eran e que non son as adecuadas para sair da crise e que son prexudiciais para a maioría da sociedade, para a inmensa maioría social de Galiza, e outra, pois, que estaba tamén en xogo a capacidade de Galiza a decidir no debate que está habendo no Estado de reconfiguración territorial. Evidentemente en Galiza non podíamos perder o tren e rebaixar a nosa condición de nación e baixar a unha división inferior. E eses dous elementos que foron os fundamentais da campaña do BNG, dende logo nos creemos que non estaban equivocados, que o problema non é esa a liña política do BNG que se ten... Aí, por lo tanto, non van a haber cambios. A ver, nos acabamos de iniciar un proceso onde vai participar absolutamente toda a militancia do BNG. Iniciamos o análise e o debate o sábado no Consello Nacional. Esta semana, onte hubo asambleas comarcais, hoxe hai asambleas comarcais e mañán vai haberas, onde vai participar o conxunto da militancia. Imos volver a analizalo na Executiva, no Consello Nacional, vai volver outra vez á base, onde queremos que, ademais da militancia, logo participe tamén a nosa base social. Nos estamos dicindo, e así o creemos, que non poñemos ningún tipo de límite a que cuestións debatir ou analizar. Nin que fórmulas poden ser a conclusión final dese debate. Pero, dito eso, en principio, na análise que estamos encetando, creemos que a liña política, dende logo, non é o problema. Sin límites, decía usted, entiendo que se va a hablar de todo. También se va a hablar de la posible reunificación del nacionalismo, o sentándose a negociar con Beiras. Pois a BNG creo que é obvio que sempre apostou pola unidade do nacionalismo, por eso somos unha frente. Se non apostáramos pola unidade do nacionalismo, pois aquí habría unha serie de partidos distintos, non? E se o BNG é unha fronte é porque creemos que o nacionalismo en Galiza debe estar unido, efectivamente, para combatir isto que dixen antes, non? Tanto as políticas no ámbito social e económico como defender o dereito á soberanía de Galiza e o dereito a decidir. É obvio que sempre estuvemos en esa posición e que imos a seguir estando. Como? Que pasos a dar? Cal vai ser o futuro inmediato e a medio e a longo plazo? Bueno, pois eso, os tempos... La situación reconocerá usted que es distinta. Hoy por hoy en el Parlamento habrá una cuarta fuerza política que antes no estaba y que ahora va a estar, y que es una fuerza de izquierda nacionalista, ¿no? A ver, no Parlamento galego vai estar o Partido Popular, vai estar o Partido Socialista, vai estar o BNG e vai estar unha coalición onde, bueno, pois, hai forzas de ámbito estatal, outras de ámbito nacionalista, e, bueno, pois, cada quen terá que definir e decidir que pasos vai ir dando no futuro, non? Agora, no BNG, de logo, o que si temos claro é que o noso objetivo fundamental é a defensa de Galiza, a nosa defensa incondicional desa defensa das maiorías sociais, que o centro de decisión, a necesidade dunha forza forte nacionalista con centro de decisión exclusivamente en Galiza e que poña a defensa das súas clases populares e do propio país por encima de calquera outra cuestión. E en esas premisas, pois, en as que sempre estivo o BNG, en as que sempre, e no futuro, eu non teño máis mínima dúbida
que o moi mal coñezo a organización na que estou ou que aí é onde imos a seguir estando, non? El 16 toma posesión esa nueva Cámara Autonómica, ese nuevo Parlamento. ¿Será portavoz del Bloque Nacionalista Galego Francisco Jorquera? Bueno, está sin decidir esa cuestión, pero en principio non hai ningún elemento que indique que non vai a ser dese xeito, non? O sea que sí. En principio sí, pero vamos, correspondelle no BNG. A democracia na entendemos como algo que poñemos un papel, exercémola, non? E xa sei que moitas veces se intenta que parezca outra cousa, pero as decisións do BNG tomas a militancia nos organismos que corresponde, non? E esa decisión corresponde tocar ao tomala a executiva do BNG e será, probablemente na semana que ven, probablemente non, vai ser na semana que ven cando se tome esa decisión. ¿Cuáles son los motivos de la ruptura de su alianza en Ourense? ¿Los resultados electorales han tenido que ver? No, bueno, eu creo que é obvio que en Ourense se estaba en un proceso antes dos resultados electorais e antes da campaña electoral, non? Froito de acontecementos coñecidos pola cidadanía, o BNG e o conxunto da militancia do BNG de Ourense, porque foi unha decisión da Asamblea Local e do conxunto dos militantes, valoraron que neste momento non era convinte reeditar un acordo de goberno co Partido Socialista e que o papel que lle toca neste momento ao BNG é estar na oposición e defender as nosas propostas, as nosas alternativas desde ese papel de oposición, que os pasos dados en este proceso polo Partido Socialista, dende logo, facían que a confianza e os elementos e a análise que levaron a que en outro momento, despois das eleccións, se decidira chegar a un pacto de goberno que en este momento non se cumplían e que non era adecuado seguir mantendo. Abrimos, si le parece, un turno de intervenciones a mis compañeros. Alfonso, empiezas tú, por favor. Sí, enlazando un pouco co tema este de Ourense, cabe a posibilidade de que se revise algún tipo de acordo co Partido Socialista, é dicir, noutros gobernos locales, algún bipartito, ou isto é un feito puntual que hai que circunscribir únicamente a Ourense? Despois das eleccións municipais, o BNG tomou a decisión de que, analizados eses resultados, que nos íamos facilitar a constitución de gobernos do Partido Popular e que logo lle correspondía a cada asamblea local, no seu ámbito de decisión, verificar como se resolvía esa cuestión de que o objetivo era que o Partido Popular non tivera mascotas de poder, é dicir, non por manía nin a un partido, sino polas políticas que estaba levando a cabo, que está levando a cabo e que nos consideramos que son tremendamente prexudiciais, xa dixen antes, para a maioría social e para o conxunto do país. E en ese ámbito de decisión local, unhas agrupacións decidiron que apoiar investiduras do Partido Socialista e en outras decidiron que se daban as condicións para formar parte de goberno. En principio, esa é a decisión tomada e, como acabo de decir, na fase na que estamos, porque foi a Asamblea Local de Ourense que tomou, acabaliou a situación e tomou a decisión que, efectivamente, os elementos que levaron a que no 2011 se deran as condicións para formar un goberno coaligados co Partido Socialista, en este momento non se daban, non? Sí, sí. Volvendo ao 21, a mí gustaríame preguntarlle que desde sempre no BNG veñen repetindo casi como un mantra que o que importa son as ideas, non as persoas. O resultado acadado por Beiras non rompe un pouco con ese axioma, é dicir, neste caso, unha persoa que perteneceu ao BNG conseguiu facerse máis visible ante o electorado. A que cree que é debido? Díxero antes, que os resultados electorais son froito da combinación de moitos elementos. Nós no BNG consideramos que as persoas son importantes, pero fundamentalmente o que ten que responder é a proxectos. No BNG non fomos unha campaña de slogans, nin de proclamas así un pouco aillados, sino moitísimo menos. Fomos a unha campaña onde pretendemos
trasladar á sociedade galega a situación realmente de emerxencia nacional que nos veñemos diagnosticando e cales son as propostas e as alternativas que nos creemos que hai que poñer en marcha para cambiar esa situación. É certo que estamos nunha situación de crise económica, pero tamén de crise da democracia, da percepción que hai socialmente en xeral, das respostas que hai que dar, un cuestionamento da política, un cuestionamento dos ámbitos onde se decide, das institucións das que nos temos dotado e un estado emocional onde moita xente está pasando realmente mal, ve que hai moitas dificultades e non acaba de ver cal é o camiño e que, bueno, en esa situación un pouco de excepcionalidade, pois a veces hai elementos que consiguen canalizar máis que unha cuestión de alternativas, un momento dado, unha opción de cabreo ou de rebote, que, bueno, coa confluencia de moitos elementos que creo que non nos daría esta velada para analizar todos, dan uns resultados determinados. Ahora, eu creo que é bon non confundir uns resultados electorais nunha cuestión conxuntural determinada con cuestións xa máis estruturais e que logo o tempo ten que verificar, non? Canto dese resultado electoral se convirte en forza social, en capacidade de xestión de futuro, bueno, son elementos que están, creo que aínda por ver como se van ir resolvendo, non? Ana, por favor. Dúas cousas. Unha, se se valora que o portavoz parlamentario sexa tamén o portavoz nacional do BNG, e a outra, hai votantes do BNG que están a dicir que o pobo galego non soubo entender a esta organización política. Que contido cree que ten esa reflexión? A primeira cuestión, eu dixeno antes, non sei se son capaz de explicarlo máis claro ou máis alto, non? De momento, nos iniciamos un proceso e o remate dese proceso será, probablemente, nunha Asamblea Nacional onde nese momento se falará das persoas. En este momento estamos falando do proxecto, de ver como ser máis eficientes, de ver como chegar mellor coas nosas propostas, que insisto, que en este momento consideramos que sí son as adecuadas, e enlazo coa segunda pregunta que vostede me facía, non? Eu creo que é obvio que a veces as percepcións non se corresponden coa realidade. Unha cousa é o que ti faz, o que ti des, e outra cousa é a percepción que teñen do que ti faz e do que ti defendes. E eu creo que é obvio que o BNG leva moitos meses, non agora, insisto, dixeno antes, non en campaña electoral, sino moitos meses traballando aí codo con codo coa cidadanía, con esa Galiza que se move, defendendo a estafa, os estafados polos preferentes, pero na rúa e tamén nos ámbitos onde se toman as decisións, no Parlamento Galego, no Congreso dos Diputados, presentando iniciativas nos concellos para buscar ese arroupe do conxunto da cidadanía. Estivemos dun xeito, eu creo que incontestable, defendendo os servizos públicos, defendendo a sanidade, defendendo o ensino, os servizos sociais, estivemos traballando moi duramente en dar respostas a esta situación. E entón, é lógico que moita da militancia do BNG, con ese traballo tan intenso que se estivo a facer, que logo, se os resultados electorais non acompañan, que te cuestiones realmente que, estando convencidos de que ese é o camiño, porque se o BNG ten algo moi claro de que lado está do lado das persoas que están a sufrir a crise e non das que a ocasionaron. Estamos do lado dos saqueados, que somos a maioría da poboación, e non dos que saquean a maioría da poboación vía todo tipo de impostos, todo tipo de recortes para entregarlos á banca. Entón, a maioría da militancia non ten dúbida de que eso é o sitio no que está o BNG, e entón, é normal que esperes a resposta positiva das persoas para as que ti estás traballando. Entón, por eso estamos precisamente en este proceso de análise, que estando en ese traballo tan intenso o BNG, porque logo os resultados electorais non se corresponden, para intentar chegar a conclusións, polo que iniciamos precisamente este análise, este debate, para ver entre todos e entre todas como ser, decía antes, máis eficientes, e que non se chegue a ese resultado final de que facendo ese traballo, ese contacto ca sociedade, ese estar aí abertos, que pasa para que logo non haxa esa resposta. Luís, adelante.
Por seguir coa metáfora do barco de Guillerme Vázquez, que me parece moi ilustrativa, non? Onde necesita realmente a reparación ao bloque? En proa, en popa, nas amuras, na ponte de mando? Isto por unha banda. E despois propóñolle que defina mínimamente, ou se quere como só calificativo, o señor Lores vence Paco García, mesmo Carme Adán. O último, militantes do Bloque Nacionalista Galego, algúns en órganos de dirección e outros non? A solución pode pasar por algún deles? Non, a solución ten que pasar polo que o conxunto de militancia do BNG decida. Eu sei que, insisto, que parece que a democracia e poñelo nun papel xe é suficiente, non? E dicir que unha organización é democrática con decilo xe é suficiente, pero no BNG non o decimos, practicámoslo. E, pois, o portavoz nacional, que acaba de decir que na seguinte asamblea non vai a rivalidade, pois foi elexido polo conxunto da militancia nun proceso tremendamente democrático, onde esas decisións son tomadas, e en esta ocasión vai ser exactamente igual, vai ser ese conxunto de militancia quen toma a decisión de que, definido o proxecto, que persoas se van poñer ao frente, non? Entón, sin ningún tipo de apriorismo, non? De quen debe ser esa persoa. Pero estes nomes a priori, si lle gustan a priori estes nomes? Como? Gustan os nomes estes a priori? Hai algún que está fora ou que queda fora? A primeira cuestión é que me gustan porque son compañeiros e compañeiras do BNG, entonces, vamos, como non me van a gustar. Digo para ese posto, Pois son tan válidos como calquer outro. Eu quero trasladar hoxe aquí que non hai a xa máis mínima dúbida de que no BNG temos pois moitos homes e mulleres preparados para poder asumir ese posto de portavocía nacional ou calquer outro, non? Agora, cometeríamos un erro se puxéramos ou pensáramos antes nas persoas, sin antes ter definido realmente que proxecto, como queremos afinar ese proxecto, non? Porque debe estar en consonancia as decisións que se tomen anteriores, logo que persoas poden levar a cabo con, polo menos en principio e a priori, con maior garantía de éxito, esa tarefa que a militancia lle vai a encomendar, non? E o barco sigue navegando, por certo, requiere reparación, pero non está, dende logo, en dique seco, ni moitísimo menos. Ten que pasar por estaleiro. Ten que pasar por estaleiro, pero como, decir, unha reparación en principio, de mantenimento. Chapa e pintura ou...? Bueno, en todo caso, siguen navegando o barco do BNG e todo ese traballo que estamos encetando, dende logo, non vai ser excluinte de que, pois, antes o decía, se constitúe o Parlamento Galego o vindeiro día 16, e, dende logo, o BNG e o grupo parlamentar do BNG vai a estar aí, pois, facendo unha oposición contundente, exixente, rigurosa, que non lle cabe a máis mínima dúbida a ninguén, non? Porque o resultado do 21 de outubro, dende logo, o que non deixou foi solucionados, ni moitísimo menos, os problemas que tiña Galiza antes dese resultado electoral, que siguen sendo un paro galopante, unha situación do conxunto dos sectores productivos en auténtica crise e unha Galiza camiño dunha situación de total perda de posicións a respecto do conxunto do Estado e a respecto de outras nacións do Estado. Nos dixemos, insisto, na campaña electoral que as prioridades eran esas, da resposta á crise, traballar para que Galiza teña a soberanía e capacidade de decidir. En ese camiño conxunto que a reflexión que fagamos imos a estar, pero desde xa, non? María, adelante. Sí, usted nos acaba de hablar de que inician ahora un proceso de reflexión. Lo cierto, el señor Vázquez ha hablado hace poco de reformulación. Lo cierto es que desde el 2009, en su última asamblea, que fueron clarísimas las diferencias existentes entre los diferentes, digamos, facciones o sectores que componían el Frente Nacionalista, ustedes no han acabado de resolver esas luchas internas, hasta tal punto que han llevado a una fragmentación hace escasamente unos meses y que más o menos ha cristalizado en, digamos, diferentes fuerzas o diferentes, digamos, sensibilidades políticas internas. ¿Usted no cree que este debate interno, a lo que ustedes llaman que es muy democrático y evidentemente muy limpio, muy transparente, lo que no hace es ahuyentar al electorado? Es decir, no son ustedes capaces de ponerse de acuerdo entre ustedes, ¿cómo van a ofrecer una alternativa de gobierno serio? ¿Usted no cree que esto es un elemento fundamental a la hora de, en fin, convencer al potencial electorado? A ver, eu creo que é obvio e sería pouco serio pola miña parte non recoñecer que todo este proceso de división, de
constante deterioro da imaxe do BNG, con unha imaxe moi magnificada en moitos aspectos, pero desa situación de non acordo e de confronto que foi unha das causas importantes dos malos resultados que tuvo o Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que é obvio, non? Pero, bueno, dito eso, o que veño dicindo desde que se iniciou este programa, non? O conxunto da militancia é quen toma as decisións. Estamos en un momento moi complexo no ámbito, dixen antes, económico, social, democrático, e iso nas organizacións políticas tan plurais como é o BNG, con tanto dinamismo, con tantas persoas que representan aspectos diferentes do nacionalismo galego, require continuamente un proceso de axuste, porque se isto fora unha organización política como outras, onde as decisións as toma unha persoa, ou as listas as fai en 15 minutos nunha sala, probablemente fora bastante máis sinxelo, non? Pois aquí decido que isto vai por aquí e este é o camiño. Pero cando as decisións se toman democráticamente son moitas as persoas que aí influyen, pois as cousas, bueno, pois teñen as súas complexidades. Agora, é obvio que nós fomos tomando decisións, insisto, que maioritariamente non creemos, ni moitísimo menos, que a liña política e o reforzamento desa liña política que supuxo a última Asamblea Nacional que celebramos en xaneiro, que sexa o problema. Tamén é certo pois que non os tempos políticos requiren, os proxectos políticos, un tempo para verificarse e poñelos en marcha e cambiar estrategias e liñas políticas, non? E é obvio que en estes poucos meses, con unhas eleccións que estaban aí á volta da esquina, con unha situación, insisto, moi complexa desde o punto de vista social, de conflictividade, dificulta a veces o asentamento desos cambios, non? Poder, bueno, aparte de necesitar máis tempo, o que hai que analizar é se os resultados electorais son reflexo desa falta de tempo e desa mala imaxe que correxida poida tal, ou se necesita unha reparación máis a fondo, e por eso volvemos a iniciar este proceso. Solo unha pequeña cuestión, ¿no le parece además un poco de oportunismo político el que ahora, justo después de un proceso electoral, estén ya ustedes hablando de reformulación en el terreno de la reunificación del Frente Nacionalista? Y al respecto, lo que dice el señor Beiras de que con la actual dirección del Bloque Nacionalista sería imposible llevar este tipo de reunificación. Eu creo que non se trata de oportunismo, ni de moitísimo menos. Dado que hace pouco decidieron separarse, ahora volvemos otra vez a manejar. Eu creo que a veces teño a sensación de que as organizacións políticas nos tedes sometidos a unha especie de estrés continuo que si dimites, por que dimites? Si non dimites, aquí ninguén toma decisións, si reflexionas al respecto do resultado electoral é que non sei que cousa, e se non reflexionas, se sigues para adiante, pois tamén malo. Entonces eu a veces digo, bueno, a ver, que pasa aquí? Entonces, o que si temos que dar no BNG é que imos a ser nós que marquemos esos tempos, pero non para estar paralizados, como ni moitísimo menos, nin unha especie de ensimismamento no que caemos en este momento, sino que efectivamente creemos que é responsable despois dos resultados electorais, donde, como antes preguntaba Ana, bueno, hai moita militancia que non acaba de ver por que ese traballo non se acompañan de resultados electorais, ver que é o que está pasando. Eu non creo que eso pueda ser calificado de oportunismo, non? De todos xeitos, a reflexión que facemos é que en este país, froito dos resultados, é obvio que o nacionalismo sí é necesario e que non hai espazo realmente para demasiadas florituras, non? Entonces, froito desa reflexión é o que nos leva a que, na parte que nos corresponda, buscar afortalar un instrumento que é unha forza nacionalista forte, que creemos que é imprescindible para este país. Creíamolo antes das eleccións do 21 de outubro e seguímoslo creendo hoxe, non? E como iso é así, dende logo, imos a traballar para que iso se verifique. Pero eso pasa por la unidad de todos, ese nacionalismo fuerte. Eso pasa por ter un instrumento o máis forte posible e, como dixen antes, que teña claro que Galiza é o seu centro de decisión, que a defensa de Galiza é irrenunciable e que
poña en primer termo a defensa das clases populares deste país e que este, vamos, sin ningún tipo de dúbidas, na defensa do papel que Galiza ten que ter no conxunto do Estado, que é unha nación e que de ser unha nación ten que derivarse dereitos políticos. En un momento onde é evidente que cataláns si van en esa dirección e si hai unha sociedade que si vai a demandar ter peso e ter esa capacidade de decisión. Acaba de haber unhas eleccións no País Vasco onde as forzas políticas nacionalistas tiveron unha maioría incontestable. Nós, dende logo, non renunciamos a que en Galiza se den eses procesos que leven a que haxa unha maioría social que demande capacidade de decisión, pero capacidade de decisión para que eso se convirta en mellora das condicións de vida dos galegos e galegas, para que os nosos recursos nos decidamos que se poñan a beneficio. Pero ese é un discurso que non ha calado en el electorado, está claro, non? Pois nós seguimos crendo que sí, ese é o camiño, e por eso queremos mirar por qué e que facer para que sí cale no electorado, porque estamos convencidos de que é bon para este país. Alfonso. Falaba antes de erros propios, non sei se nos pode explicar mellor cales son eses erros e que diferencia existe entre a caída do PSOE e a caída do BNG. Ao mesmo tempo, e xa aproveito como unha terceira pregunta, ata onde vostedes viñan dun partido que se acababa de desgazar, que acababa de rachar en tres partes, non? Ata onde era asumible unha caída? É dicir, desde 12 hasta onde sería aceptable máis ou menos electoralmente unha caída? Ata 10 deputados, por exemplo? Quero dicir, se os sorprendeu o do 7 ou... A ver, eu creo que é obvio, e sería inxenuo pensar, e o comentábamos antes, que un proceso traumático dunha escisión e un proceso moito máis prolongado no tempo que non desde a Asamblea de Xaneiro, sino de moito atrás, de desgaste do que é a labor política do BNG, de desgaste e cuestionamento do funcionamento, de cuestionamento da liña política, de cuestionamento continuo e permanentemente do que supón o traballo que estivo a desenvolver o BNG, que iso non tuveron consecuencia nun resultado electoral. Tamén é certo que, e nós dixemos públicamente, que a perda en militantes desas decisións supuxeron alrededor do 12% e o BNG perdeu un 6% electorado, é dicir que incluso podíamos decir que podía estar por debaixo do que podría representar esas partes unidas, non? E entonces é obvio que eso está aí, que tuvo as súas... Nas enquisas que vostedes manexaban, ata onde, cal era o resultado que reflectían, máis ou menos? Ben, a ver, nos dixemos no seu momento que as enquisas teñen dúas funcións, poden buscar, reflectir realmente o que pensa a ciudadanía ou intentar condicionala, en este caso nos dixémolo no seu momento, e agora é obvio que as enquisas o que pretendían era trasladar que o Partido Popular non iba a perder a maioría absoluta, consolidar esa idea de que non estaba en risco esa maioría absoluta, e tamén froito de que houve moitos votantes que viron que non parecía que non estuvera en risco esa maioría absoluta, que entonces optaron por un voto máis, insisto, máis de cabreo ou menos de propostas, non? E entón, en eses contextos as campañas electorais influen, non? E eu creo que tamén é obvio que a imaxe do BNG desde a Asamblea de Xaneiro de Amio si se foi recuperando, e si estuvemos aí, como dixen antes, dando resposta á reforma laboral, traballando co Sindicato Nacionalista en dar respostas á reforma laboral, con unha folga xeral, e que tivemos un 25 de xullo onde se veu que a nosa base social directa e próxima si estaba reilusionada co proxecto do BNG, unha convención nacional tanto en maio como logo ahora xusto antes das eleccións, onde tamén se veu que esa base directa si estaba resintonizando e si estaba ilusionada, pero faltou tempo para ese núcleo máis próximo, que é o conxunto da militancia e de simpatizantes, que pudera facer un traballo de recuperar a imaxe en fora, e aí unha campaña electoral que se polarizou, e que xogou a outra cousa, non xogou a propostas, nin xogou realmente a facer un balance do goberno do Partido Popular, senón a unha especie de lideratos, xogou en contra de realmente a posición que nos viñemos defendendo de propostas, e creo que é obvio.
Unha última pregunta, Luis e Ana. Pero onde fallou realmente o BNG? É dicir, é Beiras quen cortocircuita o BNG? É dicir, despois da Asamblea. O cortocircuito do BNG prodúcese pola entrada de Beiras. Que se leva a Beiras? Que fórmula máxica se leva a Beiras desa Asamblea de Amio para sacar estes resultados e desconectar electoralmente o BNG? E despois, que dicirse, o BNG na crítica que ten feito, sobre todo hai unha crítica mediática, cal é ademais desa crítica que fai, ou autocrítica, digamos, máis cercana, máis próxima, máis interna, para xustificar ou para explicar mellor estes resultados? A ver, primeiro, nós non queremos justificalos, queremos... Por eso decía explicalos. Claro, efectivamente, explicalos. Eu intentei explicarlo antes, non? É dicir, en contextos como estes, a combinación, pois, a veces, de persoas, lideratos, con outra serie de cuestións, pois, dan un determinado resultado. Eu creo que está por avaliar canto de percorrido ten esas cuestións. O que é evidente é que no BNG creemos que en este momento as propostas que nos estamos a defender hai que afianzar en elas, facer como chegar e que unha parte importante da sociedade as coñeza e as poida valorar, non? En contraposición a outras cuestións. Eso é, efectivamente, onde nós queremos poñer o acento, non? Se eu tivera a resposta para todas as preguntas que me acaba de facer agora, pois probablemente os resultados do BNG igual terían sido outros, non? Creo que estamos aínda en un proceso de análise. Ademais, eu creo que é bon deixar que as cousas pousen, non? Porque a veces hai quen é partidario de no inmediato, non? No inmediato, pois, xa tomar decisións, no inmediato que pasou e tal, e non sempre é fácil. Eu estes días escoitaba a persoas variadas decir que, por exemplo, despois dun episodio dunha violencia de xénero ou de un crimen, non é o mellor momento para facer unha legislación, non? Ou decir, poñerse a tomar decisións a respecto de se hai que modificar a legislación para penar máis ou menos, hai que alonxarse un pouco, e sobre todo que as persoas directamente implicadas poidan ter non sexan as responsables de facer iso. E eu creo que en política tamén o mesmo, e insisto, os resultados electorais teñen unha lectura, e é unha lectura que hai que facer, pero a veces danse en momentos conxunturais que non che dan todas as respostas, danche algunhas, pero non che dan todas as respostas. Usted pide tiempo muerto, que se diría, para poder hacer ese debate, pero la ciudadanía yo creo que también espera respuesta y explicaciones, y depuración de responsabilidades, obviamente. ¿Cuándo tiene fecha ya esa asamblea extraordinaria? Pero vamos a ver, o BNG non pide tempo e dixeno antes, non se vai quedar paralizado. O BNG o que pedimos é que imos facer ese debate dentro do BNG, vai non facer o conxunto da militancia e da base social do BNG, pero entre tanto imos estar dando respostas, non? E os tempos en que creamos que se debe dar esa resposta e as fórmulas para esa resposta, queremos que sexa o resultado final. Se eu agora dixera aquí cal é a resposta e cales son os tempos, estaría engañando a militancia do BNG, porque dirían, bueno, pois xa teñen a resposta, xa saben cando, xa saben os tempos, xa saben que persoas, xa saben tal, pero tienen ustedes un plazo que pintamos aquí a militancia, desde logo... Pero tienen ustedes un plazo más o menos establecido. Guillermo Vázquez hablaba de antes del verano, ¿no? Dito eso, é evidente que as cosas non se poden demorar indefinidamente, que o sentidiño que temos os galegos e as galegas no BNG tamén o practicamos moi a miúdo, non? Eu diría que a diario. Pero cando sai o buque do estaleiro? Do estaleiro cando sai o buque? Pois, en canto se fagan os axustes e a posta a punto que consideremos que permita que o buque este nas mellores condicións para facer esa travesía co tempo que vaya, non? Porque a veces para facer unha travesía en calma, pois o buque pode estar, bueno, con pequenas eivas, non? Pero para facer a travesía que se require en este momento nas condicións tremendas en que está Galiza, necesítase un buque en pleno, con toda a maquinaria, con todo o casco e con toda a tripulación a pleno rendemento. E iso é o que queremos no BNG, porque para facer unha travesía de circunstancias o BNG é perfectamente operativo, porque tampouco quero que se quite daqui a conclusión de que no BNG creemos que estamos nunha situación de desguace ou de ter que estar na grada durante moito tempo, non.
o que consideramos, e gústame o símil que acabas de poñer, Luís, é que efectivamente, como a travesía vai ser moi dura, non nos podemos permitir o luxo de que non este todo perfectamente a punto para que esa travesía sexa exitosa, non? Porque para, bueno, pues insisto, unha cuestión liviana, pois sí, nos queremos que realmente o bloque sexa instrumento ao servizo deste país que sempre foi o BNG, non? Porque creemos firmísimamente nas potencialidades e nas capacidades do noso país, e por eso creemos que ten que haber un instrumento político como o BNG disposto a defender esas potencialidades e esas capacidades. De todas formas, terá que facer moitos cambios para poder subir máis pasaxeiros a bordo. Entendo eu na seguinte ruta. Ana, unha última pregunta, por favor. Dicía Francisco Jorquera nun dos mítins desta campaña que se o BNG chegara ao goberno prometía unha liberdade de información que ahora non cría real e consideraba que non quedaba o suficientemente ben recollida a mensaxe do BNG nos medios. Notan iso? Bueno, eu creo que dentro desa análise que estamos facendo, é obvio, dixeno antes, que nos cometemos erros, pero que logo temos unha dificultade para que a caixa de resonancia que supoñen os medios de comunicación reflitan as nosas propostas, non? Bueno, pues habrá que ir camiñando en esa dirección, e logo pues nos fixemos unha crítica basada na constatación de que os medios de titularidade pública deste país de logo están ao servizo do goberno, están tremendamente gobernamentalizados e non ao servizo da pluralidade nin política nin social que hai en este país. Basta con facer un análise dos informativos e de outros programas para ver que eso é así. E nos vimoslo denunciando, vimos presentando propostas para que eso se cambiara e, bueno, efectivamente, nas responsabilidades que nos teñamos, imos a seguir insistindo en que os medios de titularidade pública teñen que estar ao servizo do conxunto da ciudadanía e do conxunto da pluralidade política e social que hai en Galiza, que é moita, non? Bueno, de hecho, prueba de ello es este programa y su presencia aquí, que no es la primera vez que está con nosotros. Secretaria de Organización del Bloque Nacionalista Galego, Montse Prado, muchísimas gracias por su presencia aquí. Espero que antes de que termine esa travesía el barco esté arreglado, como diría Luis en su símil, y siguiendo la comparativa a un portavoz del Bloque Nacionalista Galego, podamos tenerla otra vez con nosotros o al futuro nuevo portavoz de la formación. Muchísimas gracias por su presencia y muy buenas noches. Pues muchas gracias a vos por tenerme convidado. Bueno, no se vayan porque hacemos una pequeña pausa de 2 minutitos y volvemos con el análisis del resto de la actualidad del día. Hasta ahora.